Pois eu lembro unha barraca de Barriga Verde de haber un señor aquí fora facendo as súas historietas para reclamo da xente e despois de ir cunhas marionetas, con chistes, a xente ben vestida, todos contentos, os nenos, os maiores, era toda unha maravilla. Ahora é bonito, pero daquela ainda quizá fora máis bonito. Daquela, bueno, a mellor máis xente non había, pero como había menos cartos, sempre iban a donde había algo. E esta barraca era das máis baratiñas. Bueno, era máis, quizá, un pouquiño máis estreita e ao mellor máis alta. Non tiña tantos dibuxos tan sofisticados, as pinturas. Pero as que tiña eran moi bonitas. Moi bonitas, porque claro, chica, hai 70 anos, por exemplo, a vida cambiou un pouco. E foi para millor, gracias a Dios. Pero daquela, para min, a Barriga Verde, Dios mío querido. Ui, ven ao teatro de Barriga Verde, ai, Dios mío, xa saltábamos. Non, un señor, por exemplo, que era o que facía as súas barrigas, que as súas habilidades cos braciños, pero eu agora tamén xa estou entrada en edad, e xa se me foron moitas cousas. Porque agora, se ben queres, reteño outras. Bueno, eu lembro-me dele, é todo moi bonito, pero xa te dentro do que había en aquel momento. Xa despois, que queres que che diga, eu perdín un pouco de contacto, porque eu marchei a traballar para Santiago, e se viña aquí ao San Martiño un momento, eran unhas horas e largaba. Xa non me daba tempo de ir ver a Barriga Verde. A familia veu por aquí, quizá, en vez de si con eso, que vindería ao mellor con outras cousas. Pero eu agora tampouco che podería dicir exactamente as cousas que eran. Que eu sepa non, porque a xente daqui, naqueles tempos, miraba moito. Miraba moito a riqueza, non casaban cos que andaban de teatro. Vendíase de todo, e compraban de todo. E outro día, por exemplo, outro día San Martiño, era cando a xente viña relajada, traían unha charanguiña, uns leiteiros, había unhas tómbolas do baratillo, había unhas barquiñas desas que se botaban para lá e para cá, que eu levo andado moito delas sin pagar un duro, porque me collían para contrapeso, non sabes? Cando lá había dous, aquí un tres, e metían a rapaz, eu estaba ali, non sabes? A ver se me podía meter. Eu andaba sempre, pero andaba sin cartos que non había. Pero iso sí que me recordo moito. E despois aquí houve un circo, un teatrillo, que lle chamaban o Circo Alcaraz, que viñan, bueno, non sei de onde viñan, supoño que vendrían de Castilla, non, vendrían máis ben de Sevilla ou de Málaga, por aí, que viñan unhas caravanas grandes, tiradas por cabalos. E dormían aquí, pero a mellor botabanche aquí máis dun mes. Ao final xa se facían amigos da xente e dos rapaces. E poñían un teatrilliño pequerrecho, con unha lona de arredor. E, bueno, ben, eu non teño máis que do San Martiño cousas bonitas para contar. Aquí ese circo, viñan despois, empezaron a botar unha película. Andaba de arredor, acórdome ben que botaran a película de Genoveva de Barbantes. E botaran outra película que non sei se era de Cantinflas, que rompía mellor 10 veces no momento, agora rompía, había que e viñamos os veciños a vela. Eu creo que había que pagar 2 pesetas, cando eu era rapaza, e ese poñíase ali abaixo. E era xente moi boa, porque despois as mulleres facían flores. Había e máis unhas muñecas que facían de papel. E entón iban a vender ás feiras. Un levaba as flores e outro levaba as muñecas. Eu, como sempre, afortunadamente, fui moi observadora. Viña a mirar como facían, porque eu era moi pequena, sabes? Vamos, eu sei. Eu arrimeime sempre tamén á xente pobre, porque dela sacaba tamén moito. As muñecas, sí. As flores non dou aínda, porque as flores había que recortalas, despois poñelas nun alambre, e despois facíanlle como non era un pegamento, era con cera, que lle botaban incluso color, e facían así,
como plastificadas, pero eran preciosas. Facíanas en rojo e en blanco, como unhas rosas, como se foran claveles da hora. E as muñequiñas facíanas de papel solamente que a parte de arriba. Porque a parte de abaixo facíanlle un cartón e poñíanlle como uns volantiños de papel, un despois outro. Iso era moi bonito tamén. Pois mira, sentábanse aquí a facer, e eles tiñan ali abaixo o circo que daba aí, bueno, o circo pequeniño. E con uns banquiños para sentarse, e a xente era moi educada, nós éramos moi boas persoas para eles, porque che viñan pedir un cachiño de un para o caldo, ou viñanxe pedir un cachiño de touciño para tamén para facer o caldo, ou unhas berzas que lle dabas, ou unhas patatas. E cando marchaban casi chorábamos por eles. Botábamos de menos aquilo. Pero xa te digo, eu agora vou facer 80 anos. E son moitos anos, e quedanme moitas cousas atrás. Pero bueno, San Martiño era o San Martiño. Do circo, sí, había uns que eran dous irmáns, un chaval e unha irmán, a Joaquina, que me acordo dela, a señora Joaquina. E uns empezaban no rodo, eses de abaixo, a traballar, despois un pouco máis altos. E despois a unha nena estirada, bueno, claro, poñíano no rabo dunha escoba, bueno, poñíana onde a puñeran. A meniña estaba estirada e ela quedábase sola así, no rabo dunha escoba. Ese teño perfecto, sí. E despois contaban chistes. Era, bueno, todo así moi pobre, pero daquela non había outra cousa. Para nós era unha barbaridade. Pero daquela, agora, por exemplo, as pulperías e iso son bares. Daquela, o pulpo, estaban as caldeiras e as pulpeiras que viñan do Carballiño por alá arriba, unha aquí, outra ali, outra ali, outra lá. E a xente comía o pulpo, iba a buscalo o plato, comía o pulpo sentado no chan, e collían unha xerra de viño, porque había algunha taberna, pero non había bancos para sentarse, non había nada, agora son restaurantes prácticamente. Daquela era outra cousa. E despois as mulleriñas tamén viñan con unha potiña nun lote e compraban o pulpo inteiro con a pouca agua e levábano para a casa para comer alá. Iso tamén o acordo. E se lle sobraba algún pulpo, quedaban para outro día, e ainda o vendían máis barato outro día. Porque eu diso me acordo tamén. Xa había empanadas, había roscas, había o pan de carballo, había todo eso, había. Despois vendíanse, daquela tamén se vendían semillas. Bueno, hai moitas cousas que se vendían. Eu de vender carne e iso non me acordo, porque eu pareceme que non había nin para a pota do caldo. De vender iso non, como agora non. Pero bueno, había moito cabalo. Os burros estaban aí ao pé do río, porque poñían do regueiro, porque os burros apartaban dos cabalos, todos no sitio. E no outro lado poñían a mellor as bestas, noutros cabalos. E alá arriba traían uns cabalos que eran dos salvajes, que vendrían de Sabucedo ou de por aí, en manadas. E xa lle tiñan alá arriba tamén unha zona. Agora hai moi pouquiños cabalos, pero daquela era moito. Sí. Pero bueno, non é como o San Martiño. Vamos a ver, os que viñan aquí a buscar as bestas para traballar, xa viñan días antes. E compraban as bestas e levábanas, creo que levaban para o tren, para o sebe, para cargar e marchar. E despois había xente de por aquí que viña dos alrededores. Andamos toda a noite. Toda a noite cabalos. E por lá toda a noite cabalos. De noite non dormías. E, bueno, é todo o que vos podo contar.